Noia estivo hoxe de estrea. A patronal local, en colaboración co Concello, vende adquirir un tótem digital, no que se recolle toda a información da entidade, a nivel de campañas e promocións da asociación. É un punto de señalización digital, que é o que vai a marcar, sin ningún tipo de dúbida, a comunicación gráfica nos próximos anos. Que isto cada vez vamos a ver en máis entornos urbanos, estamos vendo moito en centros comerciais, estamos vendo moitos en escaparates, en establecementos e agora na vía pública. É un método limpio, dinámico, moi áxil, que está actualizado en tempo real, ten información directa, está conectado á nube instantaneamente e abre un montón de posibilidades de calquer tipo de información, neste caso de Noia Histórica, pero podría ser de calquer outra entidade e demais. Dende o Concello destacaron a importancia deste moderno dispositivo, que servirá para dar a coñecer as diferentes actividades que desenvolve a patronal. Vai ser un punto de información e de dar coñecemento de todas as actividades, así como tamén un punto de publicidade para o comercio e hostalería da nosa vila. Incluso se vai utilizar para dar a coñecer distintas actividades e promocións que se van a levar a cabo tanto dende Noia Histórica en colaboración co Concello e para que a cidadanía este informada de todo iso. Ademais, confían en que non sufra o ataque dos vándalos, que nos últimos tempos están a causar un importante dano no mobiliario urbano municipal. Pedimos o respeto a todos aqueles vándalos que nos teñen acostumados a non respetar o mobiliario urbano, que sexan conscientes do investimento que supón para as administracións, para a entidade Noia Histórica e demais a implantación desta pantalla informativa e, por tanto, pedimos ese respeto en aras de favorecer a información ao cidadán. O dispositivo está emprazado ademais nun lugar privilexiado, a carón do Instituto Virxe do Mar, moi preto da Alameda do Concello. A súa adquisición foi posible grazas a unha achega do IGAPE. Noia Histórica e Concello non descartan nun futuro poder incorporar outro dispositivo destas características e poder emprazalo noutro punto do casco urbano.